No que anda aí, estamos con Gonzalo Guzmán, director da única empresa galega que ten certificación de calidade para facer medicións de gas radon, que é algo que nos ocupa moito na actualidade, pero se os partimos ver como se fai unha medición de radon, ese inimigo invisible que nos ameaza moitas veces dende a nosa propia casa. Mirade. É radioactivo, inodoro, incoloro e tampouco se pode saborear. É un asasino invisible e ameázanos dende dentro da nosa vivenda. É o gas radón. Esta tarde imos facer unha medición para saber exactamente que respiramos dentro das nosas casas. Mar, estamos preparados para facer unha medición de radón nesta vivenda. Correcto. Por onde empezamos? A legislación nos indica que temos que medir en planta sótano e despois en planta baixa e primeira. As habitacións onde vamos medir son as de maior ocupación, onde estamos máis tempo na vivenda, é dicir, normalmente nos salóns, nos dormitorios. Todo vai en función do chan que temos debaixo da nosa casa. En zonas graníticas, que Galicia ten moitas, é máis proclive, onde máis vamos ter. Imos facer a medición con métodos pasivos, que son estes botiquiños que quedan na vivenda durante 90 días. Pero como funciona isto? As partículas alfa que emite o radón impactan no detector e fan como unha pequena marquiña, que é o que despois temos que ler no microscopio. E por que precisa estar tantos días nela? É unha medida media, nos va a dar un valor medio. Por onde entra o radón? O radón principalmente entra polo chan. Tamén se tes fisuras, grietas, pois tamén pode máis fácil entrar por aí. Pode tamén entrar nas casas, pois non sei, a través da auga corrente ou do gas do sumidoiro? Tamén? Sí. É un gas, pode entrar por calquera sitio. E a nivel saúde, que isto creo que é o que máis nos interesa a todos, que pasa se estamos todos os días respirando este gas? O gas radón é a segunda causa de cancro de pulmón. E se dentro de 90 días estes botes nos resolven que hai radón na nosa vivenda, que facemos? Poñer solución a través de medidas arquitectónicas. Despois de que os botiños pasen 90 días nunha vivenda, chegan ao laboratorio e despois convírtense nesas mostras. Cada un destes detectores correspóndese cun botiño que estivo situado na vivenda. E ora hai que lelo para saber a ver que niveis dá. Temos unha media de 422 bequerelios metro cúbico. Por tanto, en esta estancia se sobrepasa o nivel límite, que son de 300 bequerelios metro cúbico. Hai que buscar pois, ventilación forzada ou algún tipo de barrera ou de solución ya estructural. Pois aquí están vendo un deses detectores que se utilizan para medir a presenza de gas radón, para facer esas medicións, Gonzalo, que me comentabas, que rexistran a súa presenza en 3 meses e logo faise un dato extrapolable a todo un ano, non? Serían estes que vemos por aquí. Os reglamentarios que se chaman. E aquí atopámonos en Ordes, como xa saben vostedes, que sabemos que é un municipio proclive a presenza de gas radón, así que o que trouxo Gonzalo Guzmán, como dicíamos, director da única empresa privada galega, que ten certificación para facer este tipo de medicións, é un medidor en tempo real. Estamos medindo agora mesmo, mirade por aquí, a porcentaxe, a cantidade de gas radón que temos no noso plató. Non quero alarmarme, pero ímolo analizar en directo. Estamos en 50 ahora mismo. E iso? Moi por debaixo deses 300, me queréis por metro cúbico. Tamén é certo que é un horario ahora mismo é moito peor pola noite, por exemplo. Anda, varía tamén segundo a franxa horaria. E iso por qué? Pois por dous motivos. Uno, que sin xente se apagan todo o tema de renovación de aire, etc. Entón, todo cerrado acumula radón. E despois por un tema fundamental. O radón, como é un gas, cando baixan as temperaturas pola noite, está baixando a presión. Entón, o que fai